O conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, iniciou onte en Miragarcía unha rolda de xornadas co tecido local empresarial para escoitar as súas propostas e dar a coñecer o mapa de apoios da Administración Autonómica para impulsar a súa actividade ao longo deste 2019. Nestes momentos, a Xunta de Galicia sigue traballando, sobre todo, dende o punto de vista de dar o marco e o escenario axeitado para que os investidores poidan tomar as súas decisións. A Xunta xa publicou neste mes de xaneiro no DOGA axudas por valor de 40 millóns de euros como apoios a impulsar a digitalización das pemes galegas, mellorar as infraestructuras dos parques empresariais e crear viveiros industriais. Axudas que permiten, polo tanto, consolidar os negocios, os pequenos autónomos, sino de forma especial o IGAPE cada vez se está abrindo máis os autónomos e os autónomos teñen a oportunidade tamén de acudir ao IGAPE. Na xuntanza que contou coa colaboración da Cámara de Comercio de Pontevedra, de Vigo e de Vilagarcía e tamén coa Federación Comarcal de Empresarios de Arousa, o titular de Economía sinalou que as axudas autonómicas para este 2019 centraranse en apoiar a incorporación de novas tecnoloxías ás PMEs galegas e a promoción da eficiencia enerxética, así como fomentar o emprendemento, a modernización do comercio local, a mellora das infraestructuras nos parques empresariais e o acceso ao chan industrial. E de dar ese salto digital para incorporar as novas tecnoloxías. É unha necesidade dentro do que é a industria 4.0, pero tamén é unha necesidade para o comercio de proximidade que cada vez está tendo unha maior competencia por parte do comercio electrónico e, polo tanto, temos que dar esa resposta tamén en termos digitais. E, finalmente, unha aposta pola innovación, unha innovación para mellorar os produtos, para mellorar os procesos, que nos permita achegar os produtos tanto ao eido local, pero tamén nos mercados internacionais. A Xunta vén de publicar no Diario Oficial de Galicia axudas por valor de 40 millóns de euros, entre as que se atopan os apoios do IGAPE para impulsar a digitalización das pemes galegas cun orzamento de 5 millóns e unha mobilización prevista de máis de 13. Esta iniciativa forma parte dun paquete máis amplo que se irá convocando en vindeiras semanas para que a tecnoloxía digital siga avanzando na industria e nas empresas galegas.